Segundo informaron fontes municipais, de non xurdir imprevistos a conclusión da fase de redacción tanto dos proxectos de expropiación e urbanización como tamén dos servizos arqueolóxicos podería darse xa a comezos deste verán, o que significaría poder impulsar o procedemento para acceder á compra de parcelas, unha vez concretadas as características das mesmas e o seu custe final, que roldará os 50 euros por metro cadrado. Dende o Concello confían tamén en que a licitación das obras de execución do proxecto construtivo se poida sacar a contratación tamén neste verán e que os traballos puideran iniciarse no último trimestre de 2022. O alto interese que está a suscitar o novo parque empresarial, con numerosas solicitudes, fai pensar xa na súa posible ampliación. Así, na xuntanza desta mañá acordouse solicitar unha entrevista co director do Instituto Galego de Vivenda e Solo, co obxecto de estudar xa esta posibilidade, empregando a zona anexa actual, cara ao sur. Os empresarios tamén manifestaron o seu interese en coñecer da Deputación da Coruña o estado do proxecto de ampliación e mellora da estrada DP 7310, dende a Carballa ata Moldes, que será unha das vías de acceso á área industrial.